Levase con traballo e seguramente máis que si tivéramos unha relación maior de concelleiros con diálogo e con esforzo multiplicado por dous, non? Somos poucos, pero tamén temos a capacidade de poder negociar co resto de grupos políticos en función, bueno, pois do que eu sempre digo, non? De poñer por diante os intereses da propia cidade, mesmo ás veces que os dos partidos, non, que configuramos pois a corporación municipal, non? E, polo tanto, bueno, eso ten as súas vantaxes porque eu sempre dixen que no eido local debería de ser máis sinxelo pois poder acadar acordos, non? E non hai tantas diferencias, digamos, de carácter ideolóxico como pode haber en outras cuestións con carácter legislativo, pois a nivel xeral do Estado ou mesmo na Xunta de Galicia, nunha cidade mediana como Ferrol, pois eu creo que ten que ser máis doado que cheguemos a acordos, non? Eso a mí, o que nos permite pois é falar con todos os grupos políticos para en función de que cousas pois poder chegar a acordos. A parte negativa é que hai que redoblar os esforzos, facer moito máis traballo e tratar de manter, bueno, pois o diálogo pois con todos os grupos políticos, claro. Pois eu creo que niso con todo respeto para a miña querida amiga e compañeira Inés Rei, eu creo que en Ferrol, como moi ben dixeche, está moitísimo peor. Eu creo que iso é seguramente o máis notable do que pasou ata o de agora. Eu, dende logo, diferencio moi moito a cuestión institucional en relación coa cuestión ideolóxica. Creo que por moitas diferencias que poidamos ter, creo que as formas son importantes en política, creo que é importante respeitar ao adversario e creo que é importante manter, digamos, unha convivencia fluida entre os diferentes grupos, non? Eu creo que iso notouse moito na cidade, creo que se normalizou a situación política, evidentemente, pois se aquí, no meu lugar, estiveran seguramente os voceiros dos distintos grupos, pois terían moitas cousas que decir en relación co goberno, pero estou tamén seguro de que a cidadanía percibiu que hai normalidade na vida pública e política da cidade de Ferrol. Sí, pero os apoios claves para poder chegar a ser alcalde, a proximidade ideolóxica, a teño sempre do mesmo lado, non? Eu nin son inxenuo, nin creo que teña moitas diferencias co resto de grupos. Evidentemente, todo o mundo quere ocupar pois un espazo político. Eu non renuncio a ter acordos co Partido Popular porque, insisto, creo que no eido local hai pouco marxe para poder facer políticas marcadamente de dereitas ou de esquerdas. Claro que sí que as hai, pero non son tan grandes, é dicir, especialmente nunha cidade como Ferrol que ten moitísimas necesidades, e creo que o diálogo é consustancial á política, é dicir, non hai política sin diálogo. Eu creo que é absurdo, especialmente neste momento, pensar que un pode gobernar sin dialogar, mesmo tendo maioría absoluta, que non é o meu caso, non? Evidentemente, creo que os acordos de cidade están por riba de todo isto, e por iso, ás veces, dá a sensación que non é así, porque se un fose polo miúdo analizando
todos os plenos que tiveron lugar até de agora, que en realidad ese órgano non representativo da corporación, vería que en moitas máis ocasións pois temos acordos, digamos, para votar propostas con Ferrol en Común e co Bloque Nacionalista Galego que co Partido Popular. En todo caso, non renuncio en absoluto a ter ese apoio, non? Eu creo que van razoablemente ben. Evidentemente, mentiría se non dixera que me gustaría que estiveran antes, non? Pero, bueno, é un proceso complexo. Eu creo que os orzamentos, a proposta de orzamentos vai a ser unha proposta tremendamente ambiciosa, revertindo o que se fixo nos últimos anos, é dicir, apostamos polo investimento público, apostamos por incrementar ese gasto, non tanto por reducir un déficit que xa é moi pequeno, non? Sino por incrementar a débeda, é dicir, investir e incrementar esa débeda para poñer, digamos, na cidade pois eses investimentos públicos e poder millorar, lóxicamente, os servicios que para nós son claves e fundamentais. Eu creo que a proposta de orzamentos estará nos vindeiros días a dispor do resto de grupos, non? Eu creo que esa obra vai a dinamizar o centro da cidade, sen dúbida ninguna, non? Que xa de por sí, en función de como, dende que punto de vista o vexamos, pois xa se está a dinamizar agora mesmo, non? Pero creo que efectivamente ese espazo está moi maltratado. Era un espazo dos anos 70, decadente, inservible dende o punto de vista urbano. E agora, pois, vai a, digamos, renovar a súa utilidade pública, abrindo, pois, un espazo que ten unha parte importante de zona verde, de zona de esparcemento, que creo que lle vai a dar ao centro de Ferrol, pois, en realidad, ese espacio público que foi sempre, non? A Plaza de Armas, pero unha plaza tremendamente dura, que prácticamente estaba baleira, non era empregada pola cidadanía para poder pasar unha tarde, e agora creo que vai a recuperar esa, digamos, utilidade originaria que tiña, pois, como espacio de reunión, non? Indubidablemente, eu creo que indubidablemente. Eu eso do goberno amigo sí que non o comparto, non o compartín nunca. Eu me sentía perfectamente representado polo meu partido, pola miña organización política, polo presidente Pedro Sánchez, pero indubidablemente que Yolanda Díaz, co que teño, aparte, moita relación persoal, no sentido de que traballamos conxuntamente naquel goberno de que vostede facía referencia, indubidablemente eu creo que ter un ferrolán ou unha ferrolá en calquera administración pública serve para que haxa alguén no órgano de decisión que coñeza perfectamente como cal é a condición económica, socioeconómica da cidade de Ferrol e da súa comarca, non? Creo que eso sempre axuda. Bueno, eu creo que o PSDG ten que recibir, se así o consideran os cidadáns, o respaldo da cidadanía, non? E creo que o goberno central ten un compromiso claro con Galicia. Eu xa estaba a falar de Ferrol, con todos os problemas que temos, que son de todo tipo, podo asegurar que o goberno central ten a súa axenda ferrolán. Eu sempre recibí un trato excepcional por parte do goberno central en relación coas demandas. Hai unha interlocución directa e creo que o PSDG está nas mellores condicións para poder gobernar Galicia cando se convoquen as eleccións, ¿no? Despois das eleccións, pero ten que recibir o respaldo de todas as galegas e galegos porque presenta o mellor programa político, porque ten un compromiso coa cidadanía e porque creo que o proxecto do Partido Popular en Galicia está esgotado. Eu creo que o PSDG leva moito tempo elaborando un proxecto político para Galicia. Creo que iso vai a dar os seus réditos. Indubidablemente, a xente nos dou a confianza nas xerais, tamén nas locais, e creo que agora tocan as autonómicas, non? Eu creo que Gonzalo é unha persoa que ten empatía suficiente como para poder
como para poder chegar a acordos. Creo que, como dixen anteriormente, temos moitas coincidencias, ¿no? nos programas, e sobre todo temos claro que, como solemos decir, traballamos para os máis febles, ¿no? Todo nos preocupa, pero no noso ADN, como con esa expresión tan manida, ¿no? Hai algunhas cousas que son irreducibles, ¿no? Es decir, as desigualdades, a facer unha política de progreso, de desenvolvemento, ¿no? O aposta polo crecemento sostible, ¿no? O respecto ao medio ambiente, as minorías, es decir, promover a retención do talento, ¿no? A aposta polo ensino público, pola sanidade pública, es decir, son cuestións nas que o PSOE sempre defendemos, estamos a defender, e incluso agora, que as tendencias van en outro sentido, reclamamos o mellor que temos como sociedade, ¿no? Eses son piares básicos deste estado no que vivimos, que seguramente non son perfectas, pero é o mellor sistema que coñecemos, ¿no?